Sempre é difícil ser xurado para determinar un gañador entre pezas moi distintas, con propostas moi diferenciadas na cuestión das formas e do fondo, pero realmente ao final foi fácil, as pezas galegas tiñan moito nivel, realmente, no? Respecto ás internacionales sorprendeume, non? Que o cine galego realmente ten un nivel, pois o nivel do cine internacional, mellor feito e con máis presuposto, non? Facer festivales na zona de Muros Noia, a zona da Costa da Morte é imprescindible, son zonas que aínda pois teñen conservan bastante ben a zonas, a natureza e a autenticidade das rías galegas, no? Toda esta zona de Muros Noia é das máis bonitas de Galicia e penso que son moi necesarias as accións de difusión, as accións de promoción, non? O sea, nesta zona, porque tamén lle dan algún tipo de atractivo e de promoción tamén audiovisual é moi importante hoxe en día para facer, digamos, visible este tipo de zonas para o turismo sostible e para realmente facer un turismo cultural, non?